En los seguintes minutos imos falar de cine porque Culleredo parece que que lle quere a cámara e nos últimos tempos son moitas producións do audiovisual, especialmente do galego, que están a fixarse no noso concello. En este caso, estes días xa está en postproducción, eso quere decir que xa se rodou e agora estáse xa na parte máis técnica, pois rematando con a edición do vídeo. Os teus ollos bonitos están crecendo. E hoxe temos a dúas das principais, por non decir as principais, responsables, no bo sentido, de que isto vai a ser un éxito, como son, neste caso, Mimi Ferreiro, que é a directora, e Lidia Prada, que é codirectora, actriz, guionista, bueno, un poquinho de todo. Que tal? Moi bo día as dúas. Bo día. Bo día. Bueno, a ver, como se meten en esto do audiovisual, de facer unha curtametraxe, eso se leva un poquinho no sangue, non? Bueno, claro, eu veño do mundo da interpretación e desde pequena sí que me din que bueno, que o de contar historias e é algo que bueno, que me gustaba e que necesitaba facer e ao final pois fun por aí, estudiei interpretación e agora din o salto así un pouco kamikaze de facer un guión para rodalo, porque principalmente, bueno, como saberán a maioría, o traballo de actriz e de actor non é todo o regular que nos gustaría, entón necesitamos xerar tamén o noso propio material, entón pois xurdiu un pouco ao principio desa necesidade, logo cando rematei o guión me din conta de que a parte máis lucida non era a miña, pero bueno, que xurdiu por aí, non? Xurdiu ou pouco a pouco un vai tendo a necesidade un día de escribir, porque non é, dice, vou escribir, non, eso ven ao mellor dunha necesidade, non? Sí, bueno, claro, a necesidade sí que estaba aí de contar historias que nos apelaran, non? E que nos atravesaran, que considerábamos que non estaban contadas no audiovisual galego, como é, bueno, a curta céntrase nos trastornos de conducta alimentaria e atomamos, pois, un vacío nese lugar e pensamos que é algo moi importante e que é necesario visibilizar, entón, pois, nos lanzamos con eso en concreto, por esa necesidade, sí. Comentaba eu antes da entrevista un poquinho así de broma, ¿no? Coas dúas, Lidia, que é guionista, actriz, tamén colabora na dirección, Mimi, só a directora, nin que fora pouco, é dicir, quizáis na dirección tamén está todo o peso de digamos que todo o concepto e todos os detalles casen, non? Sí, a ver, eu, bueno, dirixín esta curta un pouco tamén porque Lidia, bueno, acompañei a Lidia en todo o proceso de creación, ela tiña que actuar, entón, claro, cando ela actuaba, alguén tiña que dirixir, non? É como que, bueno, pois ela confiou en min. E si, é máis que non é só dirixir na rodaxe, que custa, verdad? Porque hai que tratar con actrices e con actores e como sempre di Lidia, pois que non son máquinas que teñen un botón e que de repente empezan a gravar, sabes? Hai que tratalas ben e tratalas con, pois que son persoas humanas con emocións. Senón tamén todo o anterior, non? A preproducción tamén estivemos super implicadas, bueno, coa axuda da nosa directora de produción, que é maravillosa, pero sí, e agora na postproducción tamén temos que estar aí a tope. Entón, sí que é un pouco, colles un pouco de todo. Sí. A postproducción, que como decía ao principio, eu son profano, aficionado, pero profano, e ao mellor non o transmito ben. A postproducción é tamén outro paso fundamental, non hai ningún que sea baladí, nin banal, porque despois de o que é a rodaxe e a parte artística, hai que, bueno, editar todo eso e que teña, digamos, unha sintonía e que todo tamén case un poquinho, como decía antes, e que tamén colla ese último punto que vos queredes darlle, porque imagino que ata o final non se ve o resultado, non va ides vendo como vai quedar, non? Claro. Sí. Pois é así, de feito dice que pois unha obra escríbese 3 veces, non? Co guión, coa rodaxe e na edición, no vídeo. Entón, pois sí, un pouco a ver que facemos co material, que é moi bo, a verdad. Tivemos un gran resultado e a ver que conseguimos desa edición, pero bueno, eu confío. A ver en que se transforma a ver tamén, en que ¿no? se transforma. Porque xa na rodaxe se transformou, o sea,
as palabras eran, o sea, o guión era unha ferramenta realmente que tiña unha historia en potencia, pero tamén durante a rodaxe pois se viu transformada porque bueno, por requisitos técnicos e tamén porque claro, a historia pasou de ser miña a ser de un montón de personas e iso se ten que notar e tamén me gustou que fose así, aínda que en algún momento despegarse da idea un ano e medio imaginando e logo ver que eso cambia, ás veces tamén é complicado despegarse desa E visión. que o concepto inicial a min como afeccionado, non? Como o público, o espectador lle pode interesar moito esa transición, é dicir, ti tes unha idea, a autora neste caso que crea o guión que ten unha idea que apareceu e logo non acaba sendo exactamente así, senón moito mellor, non? Porque é moito máis rico o resultado final do que vai ser a curtametraxe o mellor do que ti pensabas que podía chegar a ser. É como un fillo que vai crecendo e madurando, non? Pero con aportacións moi variadas, é dicir, dende a directora, dende o mellor pois o director de fotografía, dende tamén a propia aportación dos actores, todos aportan. Eso é complicado se ti tes unha idea moi fixa, non? Sí. Sí. Hai que facer un pequeno loito ás veces. E supoño que hai que ser tamén un poquinho estar aberto a que poda haber cambios. Cantas veces se reescribe un guión nunha produción como esta, por exemplo? Claro, é que tamén nos lanzamos, como eu era a primeira vez que escribía, cando escribía non era consciente do que iba a supoñer producir todo iso e para ser unha curta é unha curta complexa, porque falamos de que hai 2 liñas temporais, unha é 2011, entón houve que recrear toda esa etapa, tamén, polo tanto, actrices e actores que estaban nunha liña e se mantiñan na da actualidade, se tiñan que parecer, o sea, o casting tamén... Claro, estuvemos non limitadas, senón que había cousas que cubrir nese sentido, non? E que, bueno, que sí, que se foi enriquecendo e que foi, bueno, foron 7 días de rodaxe intensos. Sí, que podes decir 7 días, pero vaya, que pouco, moito, non? Sí. Moito. 7 días, 12 horas o día, casi. 7 días, que horario en 7 días? Cantas horas o día? Bueno, en teoría non superamos as 9 horas ningún día. Non superastes as 9, a mí xa me parece moitísimo, ¿no? Parece moitísimo. Son moitas. Sí, claro, pero por tema de luz, porque claro, tiñamos exteriores, polo tempo tamén, que a verdad, neso sí que dicimos que parece que fomos un pouco meigas, porque cando tiñamos que gravar en exterior, xusto non chovía ou antes ou despois, isto parece mentira, pero foi así, E bueno, meigas tamén porque gustaríame dicir que todo o equipo completo de equipo técnico foron mulleres, que nos costou moito que manternos aí e que todo o mundo, todas foran mulleres, porque claro, na historia era moi importante tamén para nós que xogamos con material moi sensible, había unha adolescente, non, que era a protagonista, acaba de cumplir 16 anos, Paula Pena, e necesitábamos sentir que eso todo estaba moi cuidado. Sí. Precisamente, Lidia, como xurde a historia? Vou a utilizar un poquinho un pouco dosier, non? Os teus ollos bonitos están a medrar, a crecer, en unha curta sobre todas as mulleres que aprenderon a verse a traverso dos ollos que as miran, sobre como a mirada externa nos construe antes de que teñamos tempo de entender quen somos. Contanos un pouco como xurdiu a idea e un pouco o que vai a poder contemplar o espectador ou a espectadora. Pois xurde primeiro por esa necesidade que falábamos de non atopar unha historia igual no audiovisual galego que se centrase única e exclusivamente nos trastornos de conduta alimentaria e o revisar tamén a nivel máis estatal ou de diferentes países nos atopábamos con unha narrativa alrededor deste tema que era estigmatizante ou estereotípica desde a elección das actrices, corpos moi delgados ou corpos moi gordos, que unha vez máis como que retroalimenta esa idea de que ten que ver co corpo e nós precisamente eleximos unha persona ni moi gorda ni moi delgada para facer fincapé en que non fai falta ter signos físicos aparentes para ter un trastorno de conduta alimentaria porque é algo mental. Entón, nace deso e logo nace tamén porque pois a min
me interpelaba, o sea, esa, sendo actriz, esa mirada externa, non? Ese sempre ter que estar preparada para que te vexan, e, bueno, en xeral, o sea, xa lonxe de ser actriz, sino como mulleres, non? É algo que sentimos esa presión constante desde pequenas, e cando te empezas tamén a cuestionar, dis, jolín, isto non me pasa só a min, o sea, pásanos a moitas, por que non falamos desto? Non? Por que non facemos un lugar onde, apoiándonos na arte, que para min é un lugar transformador, por que non facemos ese lugar transformador un lugar onde moitas mulleres se poidan mirar, se poidan identificar e se poidan tamén reconciliar, que tamén era un pouco a fin da curta, que é iso tamén o que imos ver como de algo moi pequeno, aparentemente inofensivo, na vida da adolescente, da protagonista, nunha consulta médica, da pediatra última lle din que segundo os estándares de crecemento da OMS non entra e que ten que adelgazar, ata, bueno, como eso se vai convertindo nunha obsesión. E que pasa despois desa obsesión? O sea, pasan os anos, pasan 13 anos, esta adolescente xa é adulta, como se lidia con eso? Mandando un mensaxe tamén esperanzador, porque pensamos que sí que hai, non? Bueno, hai unha secuencia que para min é moi bonita que aparecen a adolescente e a adulta compartindo espacio na actualidade e comparten pois algo que ela cando é adolescente deixa de comer porque lle colle medo por todos esos comentarios e logo cando é adulta come de novo eso cada adolescente, e hai unha reconciliación con esa adolescente que fun e que fomos moitas, non? Entón, non sei se contestei un pouco a pregunta porque me enrollei bastante. No, pero bueno, tampouco vamos facer spoilers que teñen que ver a hora de logo falabades, non? Un pouquiño de primeiro xurde a idea, unha idea propia, unha idea que vos ides compartindo un pouco con todo o equipo, pois acaba dando un froito final, unha idea que logo agora ten que transmitirse ao espectador, a espectadora, ao público. Sí. Bueno, vamos a ver, para facer unha produción destas se necesitan cartos. Como foi a acollida a hora de cartos e medios, e os medios moitas veces pois hai que gastar. Como foi a parte da produción económica, porque para facer un soño hai que poñer primeiro, non? Efectivamente. Contádanos como foi o proceso de poder leválo a cabo. Pois tampouco é fácil. No, nada fácil, non. Pois por unha banda, bueno, primeiro puxémonos en contacto cunha directora de produción, non? Catuxa Prieto, que eu coincidira noutro proxecto con ela, estando eu como actriz, e me recomendaron ademais que, bueno, é moi traballadora, é da zona, bueno, está vivindo por Coruña, tamén buscábamos, claro, equipo local, non? E a partir de aí, pois, buscar formas de financiamento, nos presentamos a subvención de talento de Agadic, non saiu porque só dan 6 e somos un porrón, e, bueno, era a primeira vez que nos presentábamos, e logo, pois, buscando colaboracións, por exemplo, o material de iluminación non lo deixou Filamento, que é unha empresa de iluminación de aquí pretiño, colaboración de comida con Cafés Candelas, da Veiga, que máis? Martipán, de o Espar do Burgo, o Espar e a Froitería do Burgo. Sí. Me estás recordando algún filme que últimamente se fai moito así, é dicir, como tendes moitos mecenas, pues, hai que poñer ao principio uns títulos de crédito longos, ¿no? Longos, e ao final tamén. Sí. Bueno, pero eso que facilita que finalmente podanse levar os proxectos a cabo, que tamén é importante, ¿no? Sí, porque de feito a nivel gastos de transporte e de dietas era o máis grosso. Sí. E unha vez cuberto eso, bueno, agradecementos a miña nai e meu pai tamén, que estuveron cociñando toda a semana para as 20 personas que fomos. Supoño que eso tamén nos títulos de crédito finais irá, ten ¿no? que ir, claro, sí, por suposto. Xa lles dixen que foran pensando o nome do catering. Que tal luce Culleredo para rodar, en este caso, gravar unha curta? Ou unha longa, é dicir, que isto é o principio, Sí, podería ser unha longa, e de feito é un pouco a idea tamén, o sea, como a carta de presentación, como outro, por exemplo, que fixo curta primeiro e logo a longa.
a nosa idea levará máis tempo. Porque imagino que esa visión da evolución da historia das personaxes que antes falábamos, o mellor acaban dando outro proxecto, non? Comentábamos o tema de Raquel Crespo, que ten a sección aquí en Punto en Boca, que falaba de como evolucionou o seu proxecto inicial, e a propia montaxe de Punto en Boca que vai evolucionar a unha montaxe para sala, non? E antes era máis teatro de rúa. Todo evoluciona. É o bonito da creación artística, non? Sí. Que te deixa sorprender tamén. Bueno, decíades antes, Culleredo Luce. Tivestes moito problema ou enseguida atopaste os exteriores, os lugares nos que queríades que se desenvolvera a historia? Sí, a ver, en principio, claro, eu son de Culleredo, son de ese montón, coñezo. Entón xa tiña lugares que sí que quería que foran. Logo, claro, por exemplo, se me ocorre o parque que íamos utilizar, que era na Torre de Celas, onde está a pista cuberta, tuvemos que cambiar porque pola pista cuberta a nivel de iluminación non nos xogaba ben, pero nos pasamos ao Xardín Botánico do Burgo, onde está un banco super bonito que utilizamos e utilizamos logo tamén ali para facer un partido de fútbol que sae na curta e o sea, que quedou moi lucido nese sentido. Logo, pois, no Mirador do Xalo tamén, a Ponte Medieval do Burgo. Vamos, que temos escenarios no municipio, non? Temos localizacións. A directora ten esa visión tamén global, non? Non só da produción, sino a hora de decir, anda, pois mira, que podía casar ben unha historia, unha imaxe, unha escena, non? Sí, a ver, Culleredo é bonito, a verdad. Non só, xa falando de mecenas e de espazos, tamén o Ruiseñor deixounos o espazo para facer os castings, para todo. O día que rodamos no xardín, pois estivemos ali na aula do Ruiseñor, co maquillaxe, o vestiario. O sea, moitas facilidades, a verdad, que... Satisfeitas co resultado ou aínda estades dándolle forma? Porque estades en postproducción, non sei cando remata, aínda non rematou, non? Non. Temos pensado... Ademais, vostedes non as ven, pero din así como aínda non. O xesto é de que todavía quedan flecos, non? Como no fútbol, flecos. Sí, a ver, estamos na semana de post-rodaxe. Claro, rematamos o domingo. Claro. Claro, o rodaxe foi, esta fin de semana, non? Pasada. Sí, de lunes a domingo foi. Entón, esta semana non queremos saber nada do tema. Estamos tranquilas, así, deixando repousar tamén, porque para collelo con ganas despois. E devolvendo material tamén. É dicir, que é moi bonito do cine, pero despois dunha semana inteira vamos a descansar e non queredes nin ver unha película na tele, non? No, sí, eso sí. É máis que nada porque non quero como velo con os ollos de acabar de rodar, sabes? Nen con moito cariño, nen con nada. Deixalo en barbecho un pouco como se di normalmente e coller unha perspectiva, saírse un pouquinho. Sí, eso é importante xusto. E nada, en teoría, para marzo estará. Para marzo. Temos pensado estrear en marzo. Que perspectivas tendes con a curta? Decir, evidentemente xa non digo resposta, non? Que eso seguro que vai ser moi boa, pero que carreira queredes dar que bueno, toda, levala a todos os sitios, supoño, non? Sí, a ver, a nosa perspectiva é primeiro por festivais. Bueno, gustaríame facer unha estrea en Culleredo, en servicios múltiples, porque, claro, o sea, naceu aquí conmigo, as localizacións a maioría son aquí en Culleredo, e poder devolverlle tamén eso a xente, non? Como algo que nos pertence. Entón, sí, unha estrea en Culleredo e logo que pase por festivais ata que poida estar en alguna plataforma. Que sexa o que Deus queira, como di outro, unha vez se leven por festivais e logo ver esa resposta do público. Esta é a primeira vez, digamos, que vos metedes en un proxecto así. Non será a última, espero, non? No. Ou despois da experiencia, madre mía, non? Mira, ao contrario, o sea, eu lles decía na media da rodaxe, bueno, eu xa estou pensando na seguinte, porque agora, claro, con esta experiencia, eu eso, da parte técnica non sabía nada, entón estuve do outro lado completamente e dixen, vale, agora con todo isto que sei que non sabía cando empezamos isto, creo que faría de outra maneira esta cousa e como que apetece tamén, sabes, é como... Tes así algunha idea na cabeza? Sí, teño unha
A parte do guión sempre aportas ti. Mimi tamén... No, eu son máis a parte técnica, verdad? Que, bueno, eu estudio iluminación na Escola de Imaxe e Son en Coruña. Entón, bueno, aportei esa visión máis, pois, técnica. Sí, máis técnica, sí. A veces hago a fiestas, a verdad. Pero... Bueno, pero a parte técnica tamén, o técnico, a técnica neste caso, axuda tamén o mellor a coller outra perspectiva, non? É dicir, artísticamente tamén é creación. Sí. A ver, creo que facemos unha boa dupla porque ela ten o de interpretación malladísimo. A paixón é a parte racional, non? Claro. A parte física, non? Máis realista, máis Bueno, física, non? As dúas temos de todo, creo. Pero bueno, ela tira máis para a interpretación ou máis para o técnico, entón a combinación é boa, porque non se perde ningunha das dúas. Sí. A combinación é boa e polo que vos escoito e polo que sinto do que decides, vai seguir esa colaboración, non? Sí. Si, din as dúas que si, ademais non o dubidan. Bueno, que mensaxe lle lanzamos ao público, os posibles tamén, bueno, entidades, festivais, a ver que xa estamos aquí, non? Sí, xa estamos aquí, ollo que xa estamos aquí. Sí. Que decides? Bueno, primeiro que temos o crowdfunding, agora que rememorando desa pregunta tamén de apoios económicos, temos un crowdfunding que acaba en 3 días, creo que lle queda. Sí. Que, bueno, aparte de dar as recompensas como making of da curta, o enlace privado de visionado, etcétera, pois aínda sigue vixente, que estaría moi ben rematalo para estes días co segundo obxectivo que temos. A ver, estamos as xoves cando facemos esta entrevista, é dicir que acaba esta fin de semana, entón? Sí, a fin de semana, sí. Vale, temos tempo, como facemos? O que queira pois colaborar, botar unha man para que o proxecto pois eso poda redondearse, poda, bueno, e poda ir a festivais, darlle un poquinho de empurrón. Pois na páxina web de Berkami hai que buscar Os teus ollos bonitos están crecendo, que é o nome da curta, e aí aparecen as diferentes recompensas que se poden elexir, e é sencillo con tarxeta bancaria ou Bizum. É unha páxina segura porque, bueno, algunha xente eu lle tuven que meter os cartos por desconfianza, pero podemos asegurar que é algo confiable. Bueno, ainda hai dinosaurios como a min por internet que ainda non estamos moi cómodos, pero sí, hoxe en día case todo o mundo con esa, bueno, extensión, esa universalización de internet e de moverse, de mover cartos por internet, non deberíamos ter problema ningún para que nos fora fácil colaborar, non? Sí, non, é sinxelo, Sí. Hai que registrarse como calquera páxina web, un enderezo electrónico e unha contraseña hai que crear e xa que está. Non hai ningún problema para que axuden ata esta fin de semana que remate o tempo. Non poñedes ningunha queixa, ningún pero, nada. Ningún pero, ¿no? Ao revés. Nada de nada. Ao revés, bueno, sí. Por favor, o que nos escoite, bueno, que é por unha boa causa, ademais, pois axudar a que esta curtametraxe, Os teus ollos bonitos seguen crecendo, bueno, pois se convirta en realidade, que xa é unha realidade, e prontiño podemos ver, decías que marzo, non? Sí, a carreira. Sí, máis ou menos marzo. Sí. Bueno, cando empece a ir a festivais, por favor, vinde por aquí e nos contades un poquinho, a ver se podemos darlle tamén un poquinho de divulgación toda que podamos. Encantados. Nora boa, non sei se a xente do cine sodes como a do teatro un poquinho supersticiosa e de, bueno, buena suerte, cala. Ou non? Bueno, claro, eu tamén estuve en teatro e a min eso sí que me dá un... que me diga moita merda, mellor. Bueno, pues eso, como non hai nenos diante, o horario infantil, bueno, moitísima sorte, moita merda, para Os teus ollos bonitos siguen crecendo con, neste caso, Lidia Prada e Mimi Ferreiro, moita sorte. Moitas gracias.